casa a ver se me quedou unha casa. É que me extrañou verte, eu veño agora, acabo de atravesar aquí agora. Eu veño vir da carretera de Marín a pé, marchei de aquí hasta Lario, porque pensei que estaba o autobús alá aparcado. Me dixeron que estaba alá, casi 5 kilómetros dixen xa. ¿Quieres marchar? No, solo quero saber se teño móvil na casa. A ver se Arrimiro ou Julio me deixa o móvil para chamar. Acabo de gravar agora, só te chamo eu. Díxame a gravar isto, só te chamo eu. Encontrei-na lá, xunto ao bidón da basura, tirada no chan. Que tal se foi? Moi ben, me alegra. Dixeronmo aí, dixo o profesor que é a última.